voluntariados, levamos 9 anos facendo esta experiencia e levamos 10 anos en Plambe, vale? Tamén temos que dicir que o noso alumnado é de idades, temos aulas mixtas de nenos de cuarto, quinto e sexto de educación infantil. E, bueno, e por que estamos aquí? Dous centros totalmente diferentes. Bueno, un CEIP con un CRA, pois o que compartimos é o mesmo proxecto, vale? Nos traballamos dende fai 7 anos coa gamificación e, bueno, nos decidimos a compartir dúas realidades totalmente diferentes para facer un mesmo proxecto. Tamén desde aquí vos queremos animar a que moitos de vos seguramente compartades realidades comuns e que podades traballar deste xeito, que é un xeito moi importante e moi agradecido tamén. Sí, disculpade, podedes poñer na pantalla de referencia porque non se está vendo a presentación? Gracias. Sí, gracias. Vale. Vale, xa está, gracias. Entón, bueno, en concreto do que vos vamos a falar é de Breogán, un proxecto intercentros que presentamos o traballo por proxectos, vale? Tamén vamos ver que temos unha colaboración ficticia coa Universidade de Santiago que despois vai ser como un elemento moi relevante no produto final do noso proxecto. Vale, a nosa gamificación empeza sempre cunha personaxe gamificada, neste caso era Breogán, vale? Breogán un día, estudiou na Universidade de Santiago, Bellas Artes, no seu proxecto de traballo de fin de grao, o que quería era facer unha viaxe interraíl por diferentes cidades de Europa, para coñecer as diferentes disciplinas artísticas que nelas se desenvolvían. Entón, como coñece que o noso alumnado é super participativo, pois se puso en contacto con nós para ver se queríamos acompañalo nesta viaxe. Pero, bueno, nós xa tinamos bastante experiencia neste tipo de personaxes porque tivemos, pois... Xa levamos bastante recorrido gamificando xuntos as nosas escolas. Por exemplo, no caso dos cacos, que fixeron algunha travesura nas nosas bibliotecas. Pois Carpiño e Pura Tartaruga que nos pedían axuda para que limpáramos o fondo do mar e que lle axudáramos a que contamináramos o menos posible. Sabel Aventureira, que era unha muller emprendedora que comezou unha viaxe en barco polo mundo inteiro na busca dun tesouro. Martiño e Testa que viaxaron á Estación Espacial Internacional. Martiño era un amigo, un mozo da Coruña que viaxou coa súa cadela e se puñan en contacto con nós a través do espacio. E este o Mago Fiz, que é o noso personaxe deste ano, que é un neno mago que está moi vencellado ao mundo da maxia. Vale, nós o que sempre solicitamos o noso alumnado é un compromiso. A persona se gamificada lles explica o que ten que facer e lles pregunta se queren colaborar con el. Sempre sí, nós non temos ningún problema. No meu caso en infantil, pois sempre lle dicimos que levanten o dedo ou que, bueno, que lle digan que sí. No caso de Diego, como é un alumnado que xa traballa bastante a lectoescritura... Sí, claro, isto non o comentamos. O noso proxecto está en educación infantil e o teño posta en práctica no primeiro ciclo de educación primaria, por eso está un pouco a diferencia e axustada a nivel. Pois neste caso lle contestou o mail que nos mandou Breogán. E despois tamén temos unha serie de materiais co que o alumnado vai seguindo a gamificación. Algúnas veces son álbuns de cromos, outras veces poden ser un taboleiro dun xogo. Neste caso era a guía de viaxe na que tiñan que ir recollendo individualmente as fichas polas diferentes cidades polas que iba viaxando, recollendo un produto final que lles mandaba facer Breogán. Sí, que no seu conxunto despois sería o traballo fin de grau que mandaríamos á Universidade de Santiago. Breogán comezou a súa viaxe como era un estudiante da Coruña, comezou a súa viaxe na Coruña e aí temos pois esa orixe na estación da Coruña de tren coa súa mochila onde nos presentaba todos os materiais que levaba para a súa viaxe, iba sacando e nos iba explicando un poquinho para que iba a empregar cada un e aí temos tamén unha foto no que é a súa despedida desde a Coruña, algo bastante emocionante. Temos que dicir que todas as viaxes, nós tivemos aí un pequeno labor de documentación porque tinemos que facer vídeos, collelos de YouTube ou de persoas que os publicaron para documentar moito o que é a chegada ás diferentes estacións de Europa. Neste caso, na estación de Sants, se ve como chega o tren e se baixa a Breogán, visita diferentes monumentos, coñecemos a súa gastronomía, tamén invitamos, neste caso, a facer o pan tumaca,
que foi unha receita que tivo bastante éxito, moi sinxela, pero tivo moitísimo éxito. E despois, neste caso, Breogán visitaba a primeira, unha das obras que máis lle interesaba coñecer, que era o mosaico de Miró. Entón, a través de Miró, fixemos uns dados nos que tiñan as cores de Miró coas diferentes figuras que elaboraban as súas obras. E o alumnado tivo que facer tanto no encerado digital como na ficha final para entregar no proxecto de traballo de fin de grado esa recollida de información. Temos que dicir que esas fichas sempre son iguais, vale? Teñen que poñer o nome da cidade, a bandeira do país que visitan, localizar tanto en Europa como no país a cidade que é, despois teñen que facer o produto final que lles manda Breogán en cada cidade e, por último, teñen que facer unha avaliación figuranolóxica de que lles pareceu esa cidade ou esa experiencia ou como se sentiron nesa experiencia. De Barcelona comezamos a viaxe por Europa e chegamos a Lyon. Lyon é unha cidade de artistas, pero sobre todo é o berce do cinema. Entón aí centrámonos un pouquiño no traballo dos irmáns Lumière, que foron os creadores do cinematógrafo e, por ende, o berce do cinema, non? Entonces, aproveitando un poquinho todos os recursos que temos no noso espazo creativo da biblioteca, decidimos que era o momento ideal para empregar a técnica de stop motion e crear un pequeno filme de paz. Tamén aproveitamos un poquinho para meter aí a conmemoración do Día da Paz e entonces os nenos, por exemplo, no meu caso, estiveron traballando en diferentes conflictos que xurden no día a día na nosa aula e elaboramos despois os personaxes en papel e despois coa foto creamos o stop motion que posteriormente publicamos. E no caso de Iván, tamén dentro dos seus intereses problemáticas que teñen o seu alumnado, fixeron a mesma técnica con medio de debuxo en papel, foron creando tamén a animación en stop motion. Despois publicamos e quedou un produto bastante chulo. Nese caso tiñan que colgar, pegar o código QR que estaba enlazado ao vídeo, vale, nesa ficha. Despois viaxamos a Bruxelas, onde estaba o Museo do Cómic, e aí moi significativo para nós Tintín e Milú. Vale, entón, a través dos diferentes cómics que investigamos en Aura, nos fixamos nas onomatopeas e nas caras das persoas e do seu corpo cando exteriorizaban esa onomatopea. Non é o mesmo poñer cara de asco que poñer cara de felicidade. Entón, como, por exemplo, en infantil é moi cercano a onomatopea porque son capaces de lela e de identificarla visualmente, pois o que tiñan que facer era asociar a onomatopea á figura, á imaxe dos compañeiros. Entón, estaban, por un lado, as imaxes, os seus retratos vinculados ás onomatopeas e as tiñan que axustar. No caso de Diego, tiveron que sacar unhas fotos e tiñan que debuxar, intervir artísticamente esa imaxe e colocar o bocadillo coa súa onomatopea. De Bruxelas, Breogán viaxe a Berlín e aí toma o control do vídeo un personaxe que o acompañaba desde o principio, que era a súa peluche Catarina. Sempre nos gusta tamén meter un pouquiño estes personaxes un pouco máis de ficción, porque sí que conectan moito con todo o alumnado. E este Breogán, no vídeo inicial de Coruña, xa nos presentou que levaba o seu peluche con el da acompañante, entón os nenos sempre recrían un pouquiño de Catarina, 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 entón decidimos aquí que ela tomar o protagonismo. En Berlín, é unha cidade culturalmente moi activa, pero o que máis lle chama a atención a Catarina e a Breogán é a súa arquitectura especialmente centrada no muro. Entón, aproveitamos para traballar esa forma arquitectónica desde o ámbito dos conflictos e das guerras. Entón, aproveitamos tamén outra vez un pouquiño os recursos que temos no noso espacio creativo, como foron os caplas, para crear construcións que en vez de separar, unisen. Entón, os nenos tiveron que explotar a súa parte creativa e facer as súas creacións que uniran en vez de separar. Aí no produto final tiñan que pegar a composición que crearon como cidade, sin muros, sen impedimentos. Vale, a quinta e a penúltima cidade que visitaron foi Viena, vale. En Viena, o primeiro que fixo Breogán foi visitar a Ópera de Viena e ali escoitou o vals do Danubio Azul. Aquí o que tiña que facer o alumnado era intervir artísticamente eses vasos e facer como se foran
pois bailarinas ou bailarines desa obra e seguir o ritmo do Danubio Azul acompañado cos seus vasos, vale? Eso temos que gravar en vídeo, subilo en código QR e tamén o pegamos na ficha para o produto final. De Viena vamos ao último destino, que foi Venecia. Italia é un país dunha cultura escultórica moi importante, entón aproveitamos aí para traballar de cheo a escultura. Decidimos que algo que lles iba a chamar moita atención a parte de Italia da escultura era a comida, entón estuvemos aí un pouquiño pensando como podíamos unificar. A comida é unha escultura tamén, gastronómica. Pensamos un pouco como unificar eses dous conceptos e ao final decidimos que elaborar unha pizza no cole traballando un pouquiño como se fora unha escultura, pois podíanos funcionar moi ben. Aquí tamén aproveitamos de elementos externos, como no meu caso foi a Escola de Formación de Arteixo e es de Sabón, co que colaboramos para a elaboración, en ese caso era o ciclo formativo de cociña, fomos un día xunto deles, prepararonos as masas e cociñamos as pizzas con eles, e no caso de Iván, pois nos súas escolas, pois fixeron eles as pizzas coas súas formas escultóricas que deseaban, e despois axuntamos na nosa ficha as fotos coas receitas e ese quedou de produto. Vale, toda esta composición de fichas que fomos facendo ao longo desta viaxe as tivemos que poñer na nosa guía individualmente e as tivemos que mandar con moitísimo nerviosismo á Universidade de Santiago porque a titora de Breogán esperaba toda esa documentación para aprobarlo ou non aprobarlo. Entón, fixemos uns paquetes, mandámoslos todos á Universidade de Santiago e estivemos esperando. Esa semana foi, bueno, con moitísimos nervios. Empezamos a sufrir o que é esperar por unha nota, sendo tan pequenos. E claro, despois nos chegou o traballo cunha pegatina de que estaba todo super ben feito, e, bueno, nos chegaron... Bueno, é unha cousa que facemos sempre despois das gamificacións, nos facemos recompensas en equipos sociais, non nos paramos tanto nunha recompensa persoal. Entón, é un diploma que certifica que colaboraron con Breogán nesta experiencia e despois, a modo de recordo, pois levaban o típico tren que xa coñecedes das ferias seguramente e lle colocamos un vinilo co logo do proxecto para que o tiveran de recordo. Entón, bueno, ese foi o noso produto final desta experiencia. Así xa aperezarando un pouco e a modo de conclusións, pois este proxecto estuvo moi ben sellado, como falábamos, o PDI, o proxecto anual de centro que tíamos no noso cole. No caso de Iván estaban traballando un PDI que se chamaba Sementando Saúde, que estaba relacionado cos hábitos saludables, que tiña un produto final de centro que era como unha especie de roteiro de orientación. Sí, era unha carreira de orientación na que as familias, que nos facemos unha romería, entón as familias tiñan que seguir unha serie de estacións, tiñan que completar pegando unha pegatina na súa carreira de orientación. E unha desas estacións era a que vos comentaba ao principio. Tiñan que buscar que onomatopea e era a correspondente á imaxe. A de noxo, a de felicidade, a de asombro. Entón, aí se ve nesa imaxe como tiñan que facer esa composición. E nos noso cole todavía non estamos introducidos nos proxectos documentais integrados, pero sí que estamos dando ese pequeno paso a través dos proxectos anuais de centro e no noso caso pois era un proxecto anual de centro que estaba traballando a diversidade. Nos facemos os proxectos anuais a 2 anos. O primeiro ano era sobre diversidade física e psíquica e o segundo ano era como sobre diversidade cultural. Entón, a gamificación estaba un pouco articulada desde a biblioteca no traballo desa diversidade cultural ao longo de Europa que fomos coñecendo nesta viaxe de Breogán. O proxecto, evidentemente, é interdisciplinar, interveñen un montón de elementos do noso cole, a biblioteca documentou con todos os recursos e todos os seus elementos este proxecto e, ademais, podemos ver unha foto aí dunha saída xunto co profesor de Educación Física que fixemos pola contorna do noso centro, en ese caso a estación de Uxes, no que fomos visitar o tren, vimos a chegada do tren de Madrid, un pouco en relevancia ao proxecto que estábamos traballando. E, evidentemente, o Alfinami está de cheo desde o comezo ao fin con toda a documentación que estamos traballando ao longo do proxecto. Tamén están relacionadas os obxectivos de desenvolvemento sostible da Senda 2030, en concreto, educación de calidade, comunidades e cidades sostibles, tamén acción polo clima, porque nun primeiro momento Breogán quería facer esta viaxe en avión e lle recomendamos que non era o adecuado, que era mellor que viaxara en tren. E, bueno, o tema da paz e da xustiza. Tamén dicir que
que a veces nos preocupa bastante nas bibliotecas, como xestionamos o tema da celebración de tanta conmemoración. Nos o que intentamos dende a gamificación é coller algunhas que sexan máis significativas, tamén o facemos dende o noso PDI, e traballamos esa dun xeito un pouco máis significativo, por así dicilo. Entón, bueno, aquí en concreto traballamos o Día da Paz e o descargamos na gamificación para que xa o centro se dedicara a outras, vale? Despois, tamén darlle moita importancia á temática da programación. Nos programamos a principio de curso, pero temos que ter claro que unha programación flexible e aberta sempre. Nos facemos cambios ao longo do curso, porque non sabemos en que momento pode baixar a súa motivación, entón, sempre, como vamos grabando ao longo do curso, pois, se vemos que decae un pouco a motivación, pois metemos outro elemento, neste caso metimos a Catarina, foi protagonista, e lles fixo moitísima gracia e volvemos outra vez a recuperar. Incluso programación de tempos, que moitas veces nos non podemos, esa semana non temos tempo para programar ben a misión, entonces moitas veces temos que ir reaxustando inicialmente programado. Sí. E, bueno, tamén outra cosa dentro da programación que temos que ter conta que non nos podemos olvidar da importancia que ten a avaliación, vale? A avaliación como toma de decisións para o futuro, para facer unha proposta de mellora para facelo dun xeito máis significativo e mellor. E outra cousa é que tampouco nos podemos olvidar é que a educación infantil avalía, porque se nos olvida que eles tamén son críticos e tamén forman parte da biblioteca. Entón, vos recomendamos que fagades avaliacións figuroanalóxicas nas que eles se identifiquen perfectamente coas iconas e que podan facer esa avaliación. Bueno, de recursos xa víchedes ao longo desta presentación, que, bueno, o que intentamos é ofrecer recursos bibliográficos, pero tamén da biblioteca creativa, e traballalos a través dunha gamificación é unha forma máis significativa para... Quedounos aquí falar de cooperativo, porque sí que algo relevante de que todo este proxecto non é para nada individual nin competitivo, porque moitas veces asociase esta parte deste tipo de proxectos gamificados á competitividade. En este caso, non. Os dous temos estruturas de aula de aprendizaxe cooperativo na que todos traballan por conseguir e superar esa misión. Se un equipo non é capaz de conseguir ou non chega aí, o resto da clase tampouco vai a conseguir. Entón, é moi importante, aínda que teñan elementos individuais, porque sí que lles gusta ter sempre algo así físico para eles, sempre o produto final vais a conseguir se todos chegamos a él, senón non. Sí, aparte da idea de equipo, de aula e de que todos somos diferentes, pero formamos un equipo. Ata aquí. Se nos corta. Ahora sí. Ahora sí. Vale, pois bos días a todos e a todas. Grazas por compartir a vosa experiencia e grazas a Asesoría por invitar ao meu centro o CII Plurilingüe de Carballedo. E, bueno, son Sandra, a coordinadora de biblioteca, e son a cara visible dun grupo de mestres moi comprometidos co traballo. Eu estou aquí en representación deles. Neste centro se levan xa moitos anos traballando a través de proxectos documentais integrados e, bueno, as casuísticas do centro tamén nos axudan moitísimo a traballar deste xeito. Estamos falando dunha escola rural de 80 alumnos e eles son os verdadeiros protagonistas de por que traballamos porque apostamos polo traballo por proxectos. Entón, ao longo da presentación, sí que quixemos darlle un pouco de valor e de protagonismo aos alumnos e sí que hai algún audio no que eles explican un pouquiño como ven o proxecto ou, bueno, explícanos un pouquiño, non adianto máis. Somos 13 mestres, 3 son compartidos con outro centro, e isto é importante agora de organizarnos. Eu vou vos contar como artellamos no cole Carballedo que é Animalada, para que fagades unha idea de como se traballa no centro. Antes de comenzar o proxecto, temos que ter moi claro estes tres apartados. En primeiro lugar, o protagonismo da biblioteca escolar en todo o proceso. Todas as actividades que realizamos no centro parten da biblioteca
e contamos con horas efectivas de traballo real desde as titorías dentro da biblioteca. Temos a nosa hora de lectura a préstamo, temos unha hora para poder realizar un reto mensual que ven ofertado desde Biblioteca Creativa, e tamén, cando non estamos facendo ese reto mensual, pois temos ese tempo para investigación, exploración de recursos e xogo, un pouquiño. A biblioteca é quen nos nutre de todo o que se fai no noso centro. Unha parte super importante é a repartición de tarefas entre todo o profesorado. A biblioteca escolar ten unha carga moi grande de traballo, e nós en concreto estamos en case todos os programas, polo tanto, pois esas coordinacións están moi repartidas para que sexa un traballo equitativo, que ninguén se sobrecargue e que todos tomamos con mesma ilusión o PDI. E logo, a implicación de toda a comunidade educativa. Como somos unha escola tan pequeniña, nun contexto rural, estamos super orgullosos das nosas familias que sempre colaboran dun xeito moi entusiasta en todo o que lle ofrecemos. Entón, cando elas xa saben, as familias xa teñen anunciado o tema que imos traballar, pois pasámosles unhas enquisas, un ficheiriño a principio de curso para que aporten ideas de como traballar o PDI. Neste caso era Carballedo Canimalada e tiña que ver con todo o tema dos animais. E sempre nos sorprenden coas súas aportacións. Do mesmo xeito, eses deberes que lle mandamos ás familias son os deberes que temos os mestres no mes de setembro. Pois, desde coordinación enviamos esa folliña de rexistro na que notamos que actividades se nos ocorren para traballar durante todo o ano ese PDI, e logo facemos o traballo máis propio dun docente, que sería cada un, a través das áreas que imparte cada profe, poder relacionar o que imos traballar ao longo do curso coas áreas e con todos os contidos. Deste xeito queda todo recollido e se lle entrega aos profesores un dossier con toda esa información. Entón, que traballamos a través do noso PDI? En primeiro lugar, a motivación do alumnado, porque sempre sabe o que estamos facendo e o que imos facer. Os nenos son informados continuamente do que estamos facendo. Como temos que entregar un produto final, tamén son superconscientes de que ese traballo nos vai levar a algo. Entón, traballamos as habilidades informativas e a conciencia crítica, porque temos que buscar información e hai que ir á biblioteca a buscala. E aparte de buscala, temos que, de todo aquilo que atopamos, que nos dá respostas ao que realmente buscamos, e ser capaces de discernir do que é unha información máis axeitada ou menos. E logo traballamos a expresión oral, expresión escrita, corporal e dramatización, porque todos os trimestres, ao finalizar, cada aula vai compartir o resto de compañeiros o que estiveron investigando ao longo dese trimestre. Entón, aí, eso xa é creatividade do profesor e da motivación dos alumnos e como estean de animados. Pode ser desde unha canción hasta unha exposición oral un pouquiño máis dramatizada, pode ser a creación de un xogo. A verdade é que cada ano os compañeros nos sorprenden, a min polo menos. E, en resumen, sería traballar todas as competencias a través do PDI. Aquí aparece un pouquiño que sería a cronoloxía dun PDI. Empezaríamos coa lección do tema, logo vería unha fase de documentación, unha fase de investigación e traballo, un produto final e unha avaliación. A elección do tema e a repartición de tarefas, gustaríame se podedes pinchar nese enlace do audio para que nos lo conte unha alumna. O ano pasado, en xuño, os profes preguntáronos ás nenas e os nenos que queríamos investigar.
investigar na biblioteca no PDI. E os nenos decidimos que queríamos investigar sobre os animais. E foi así como naceu o proxecto Carballedo que é Animalada. Como vos dixen, levamos moitos anos traballando deste xeito e entón en xuño sí que xa deixamos un pouquiño pechado que queremos traballar de cara ao curso que ven. E enviáronselle esas enquisas aos mestres, cubrímolas, as familias tamén, pero logo o alumnado levaba moito tempo pois demandando que se traballasen os animais e, bueno, pois decidimos que esta era a ocasión de leválo a cabo. Unha vez que temos claro isto, pois chegamos en setembro e como xa sabemos que imos traballar dos animais, pois repartimos os contidos en todas as aulas. Polo tanto, Carballedo que Animalada repartiuse por hábitats. Infantil traballou os animais mariños, a aula mixta de primeiro e segundo traballamos os polos e os desertos, terceiro a sabana, cuarto o bosque e a aula mixta de quinto e sexto traballou o hábitat da selva. Entón, todo o que vayamos a investigar ao longo de todo o ano vai ir enfocado a ese hábitat en concreto e logo, para que o traballo pois non nos abrume, sí que o vamos categorizando por trimestres e entón, no primeiro trimestre, todas as aulas estábamos traballando pois a localización dos animais que habitan nese hábitat e un pouquiño pois coñecer pois as características propias. No segundo trimestre traballamos pois todas as ameazas, os perigos, problemas que temos agora cando os hábitats están, bueno, pois eso, en perigo e tamén especies invasoras. E no terceiro trimestre, pois, estuvemos enfocando o PDI a todas aquelas accións que o ser humano pode realizar para conservar os hábitats. Aparecía ali na cronoloxía unha fase de documentación. Isto facémolo no mes de setembro, unha colaboración entre todos os mestres. Pois nada, volvemos á biblioteca, buscamos que recursos temos, que fontes documentais nos van a servir e como queremos promover a alfabetización informacional, pois se non temos é o momento de mercar e abastecer a biblioteca de recursos. E entón presentamos logo, montamos esta ilustración que vedes, que é unha constelación no literaria. Esta constelación comezámola en setembro, pero logo, pois, a medida que van xurdindo, pois, inquedanzas, pois, un profe di, pois, mira, parece un libro interesante, pois, se vai aumentando. É unha constelación viva. Vale, e unha vez que temos, pois, un pouco xa encauzado como imos a traballar e con que fontes e recursos contamos, comeza a fase de investigación e traballo. O PDI sempre o inauguramos o 24 de outubro, o Día das Bibliotecas Escolares, e faise un concurso de ambientación de portas e o ano pasado con Carballedo que Animalada pois fixemos un mural no que cada alumno pois traía da súa casa unha foto co seu animal favorito ou o animal exótico que tiña pola contorna e se colocou nun lugar moi visible para que tuveramos presente todo o ano pois que estábamos en Carballedo que Animalada. Aí temos que sempre, bueno, darlle as gracias ás familias porque todos os nenos trouxeron a súa foto. E o 24 de outubro vos dixen que facíamos un concurso de ambientación de portas porque ese mes de outubro, despois de ter en setembro toda esta fase de recopilación de materiais e traballo, ao profesorado lle entregamos esta carpetiña e dentro desta carpetiña aparece pois todo aquilo que foron aportando sobre que contidos traballar vinculados con todas as materias para que, bueno, sexa un traballo pois moi serio e logo reciben, non sei se vedes aí a primeira cartiña, reciben dúas cartas en outubro. A primeira que reciben, esta era en concreto para os alumnos de terceiro de educación primaria, na que se lles invita pois un pouquiño a saber que obxectivos imos traballar ao longo de todo o curso
para darlle resposta á nosa investigación. E logo xa reciben tamén en outubro a primeira carta da nosa mascota, que é Castañón, que todos os meses nos vai informando de todas as actividades que hai no centro, e logo ten un apartado concreto para as tarefas que temos para o PDI. Nesta en concreto, sí que xa nos ia dicindo que tiñamos que estar traballando arreo ese mes de outubro para o concurso de ambientación de portas. E o concurso consiste en que cada aula decora a súa porta co hábitat correspondente, e logo os alumnos votan e case sempre ganan os de quinto e sexto porque fan, claro, cousas espectaculares. E a fase de investigación e traballo, aí aparecen despois diferentes títulos, retos de bibliocreativa, aparecen os polos creativos tamén un pouquiño, porque intentamos que este todo contextualizado e traballar de forma interdisciplinar, que todo teña cabida. Aparece a radio, porque é un elemento moi importante no noso centro, e aparecen as conmemoracións que sempre están relacionadas co PDI, algunhas veces de xeito, como diría eu, a mellor moi ben sellado cousas do currículo, e outras veces, vai un pouquiño aí forzado, pero, polo menos a temática sempre está presente. E o traballo de aula, lexín esas fotos porque un pouco para que vos fagades unha idea. Aí temos alumnado con fontes documentais, investigando sobre animais dos polos. Logo tendes un grupo de alumnos de cuarto, están aí tomando as súas anotacións sobre o hábitat do bosque. Aparece unha foto na que está en inglés, porque a profe de inglés tamén traballa o PDI, e entón, é o que vos digo, estamos empapados de animais por todo o cole. E vedes ali unha foto dun mapa, aí os nenos estaban facendo un traballo de localización dos desertos onde habitaban os animais. E logo tendes ali unha escultura. Eso é un produto final que fixo as aulas de infantil, na que se inspiraron nunha muller que fai esculturas con refugallo que sae dos fondos mariños, e como eles estaban aí moi concienciados co tema de preservar o hábitat, decidiron facer a súa propia escultura. Entón, ese traballo de aula aparece así, pero non é que se traballe na aula. Ese traballo de aula pode ser dentro da aula e pode ser, no que vos dicía, nesas horas de biblioteca, porque realmente é o noso pulmón. E agora imos facer así un percorrido un pouquiño para que vexades como intentamos conectar o PDI con todo o que temos na biblioteca. Si podedes pinchar nos retos de bibliocreativa, por favor, no reto de xaneiro. É un enlace a un blog. Escoitaron? Vale. E isto para arriba e para baixo, ti sabes como se pode mover? Desde aquí podemos... Se está movendo, mira. Vale. Bueno, acaban de pasar o encabezado do blog. Claro, este ano non estamos con Carballedo Canimalada, estamos con Carballedo Escola de Superheróis. Tendes que perdonar porque o encabezado non está presente. Podes darlle un barrido ao blog, por favor. Nada, elexín aquí o reto de xaneiro por nada especial, ese e punto. Este é o reto que reciben os nenos todos os meses. Comezan en outubro e rematan en maio. E o que realmente buscamos con isto é darlle saída a todos os recursos que ten Biblioteca Creativa. Neste caso, se das un barrido hasta o final de todo, por favor, tiñan que traballar con robot de rato, tuveron que customizalo cun animal do hábitat que les quixeran, e logo co tabuleiro, dependendo das idades,
colocarlle uns obstáculos, pois, e que eran esos obstáculos, pois eran estas ameazas que vos dicía que estábamos a traballar. Outras veces o reto de biblioteca creativa pois pode ser un fora, por exemplo, un retrosoproyector, inventar unha historia e logo o alumnado pois tiña que facer unha sinopse de esa historia, traballando tamén pois eso, a expresión escrita. Tiñamos tamén outro que era a construción de legos, pois hábitats, os diferentes hábitats. Podedes volver para a presentación. Gracias. Non se está vendo aquí. No, perdón, aquí non a vemos. Aparece aí polos creativos, porque, bueno, como vos dixen, o cole é moi pequeniño, e entonces traballamos por grupos interniveis, de maneira que todos os mércores os agrupamos desde os 3 aniños hasta sexto de primaria en grupiños de 12 e vamos pasando por diferentes obradoiros. O ano pasado había un obradoiro que estaba totalmente vencellado a PDI Carballedo Canimalada. Se pinchades, volo amoso en polos creativos, por favor. Vale, baixa un pouquiño máis hasta que apareza natureza. Bueno, estos son os obradoiros que tiñamos o ano pasado. E a ver, por favor, onde pon natureza? Aí pon tecidos, un poquinho máis abaixo, cerámica. Vale, aquí. Este en concreto sí que este ano non estamos traballando. Este obradoiro daba resposta tamén ao traballo dos animais. Aquí o alumnado, aquí non o estou vendo. O alumnado aquí fixo, por exemplo, un caderno de campo despois de ter observado animais que tiñamos pola nosa contorna e no noso patio, porque, a ver, estamos rodeados de natureza. Tamén fixemos diseccións de peixes, magua que aí non está a foto, pero de peixes, de crustáceos, de moluscos, e isto sí que tiña un traballo previo de investigación na biblioteca, e entón, buscábamos as partes deses animais e logo mirábamos na vida real o que lles gusta aos nenos, que tocar, fedellar, e logo sempre o plasmábamos de forma manipulativa a través de arcilla ou de arxila, ou senón con plastilina. Os demais obradoiros van un pouquiño na temática de Carballedo Canimalada, pero, bueno, mellor non estamos traballando un contido propio de área, simplemente está ambientado, excepto os de radio e televisión, que sí que son programas nos que se traballa o propio PDI. Si volvemos atrás, gustaríame, aquí escoitar un pouquiño ese programa de radio. E mira, empeza no segundo 20, porque que senón se o podes adiantar hasta os 20 segundos, así aí máis ou menos. Benvidos a un novo curso na Sale Casta Radio. Benvidos a unha nova sección chamada Castañón de la Selva. Benvidos a unha nova sección chamada Castañón da Xungla. E esta sección consiste en curiosidades sobre animales. Podedes parar, porque... Bueno, formiga é o animal máis forte do mundo. podedes paralo xa. Gracias. Bueno, pois aquí é un programa de radio totalmente contextualizado e conectado co PDI.
E logo que vos dicía sobre as conmemoracións, que procuramos que estén sempre relacionadas co PDI, e aquí sí que as familias colaboran moitísimo. Esa do Entroido en concreto, pois, bueno, a finalidade era que nos disfrazásemos todos de animais, entón, bueno, non a vou agora a amosar, simplemente son familias, pois, colaborativas que se disfrazaron de animais cos seus fillos, os profes tamén, lóxicamente. E sí que me gustaría que pincharades, por favor, no Día da Paz, para mostrar-vos un exemplo de como vencellamos o PDI con... Para celebrar o Día da Paz, ese ano convidamos as familias a unha xornada de convivencia e entón, pois, xa que estamos tan inmersos na cultura do saber facer, nesta cultura maker, pois decidimos construir con a axuda das familias unhas casiñas de paxaros de madeira para darlle acubillo a todas as aves que habitan nas árbores do noso bosque. Foi unha xornada pois moi emotiva, as familias participaron pois de forma moi entusiasta e nada, rematamos logo a sesión pois colgando de forma simbólica nunha das árbores e logo os outros días o profesorado pois fomos colgando en cada unha delas e agora temos o patio pois cheo de árbores xa tiñamos, pois agora coas casiñas dos paxaros. Podemos, bueno, aí se ve o traballo, bueno, fora espectacular, a verdad que lo pasáramos super ben ese día. Podemos volver á presentación, vale, e agora outra conmemoración para que vos fagades un poquinho a idea, foi o día de Rosalía e mellor que vos expliquen os nenos no audio 2 e no 3. Vale, no audio, vale, bueno, podes, sí, deixa aquí primeiro, no blog podes darlle aí o mecanismo, que o ano pasado todos os coles recibimos pois estes kits e entón decidimos pois darlle uso e que tiveran pois conectalos un pouquiño con o noso PDI e fixemos un traballo de investigación do libro de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro e descubrimos que había, que aparecía moitísimas veces animais, realmente son aves, pero que aparecía moitas veces nos seus poemas, pois estes animais e entón pois decidimos con eses kits de polos creativos pois customizalos un pouquiño e facer eses animais que aparecían no libro de Rosalía e cada alumno, pois cada aula recitou o poema en concreto que traballou para o resto de compañeiros. Se podedes un momento por o audio 2, simplemente porque... Na biblioteca facemos moitas actividades e conmemoracións. Por exemplo, no Día de Rosalía había moitos libros donde podíamos levar para a aula ou quedar na biblioteca lelos. E así aprendemos máis sobre Rosalía. E o audio 3, porfa. Tamén no Día de Rosalía investigamos nos poemas que animales aparecían. Entonces nosotros, os profes, nos ayudamos para hacer os animais que aparecían nos poemas cos mecanismos de polos creativos. Vale. Bueno, os nenos tamén se poñen nerviosos cando se lle entrevista e, bueno, quixemos darlle o protagonismo real de que o que vemos, o que todos nós temos nun cole. E aquí sería, pois, isto, a fase de traballo propio do PDI. E, bueno, ao final, pois, todo ten un porqué. E, entonces, eso eu creo que é a clave de que os nenos estén tan ilusionados traballando a través dun PDI e que os profes sigamos motivados. Ao final, hai un produto no que hai que amosar o noso traballo e, entón, pois, todo o mundo quere facer super ben. E, bueno, teño que dicir que os compañeros cos que traballo, pois, están moi involucrados e cada vez poñen o listón máis alto. Facemos exposicións orais trimestrais e na que cada grupo comparte co resto do alumnado o traballo realizado durante cada trimestre. Podes pinchar no enlace, por favor?
Vale, aquí vemos, sigue baixando as exposicións dos nenos de educación infantil, de primeiro e segundo. Para que os fagades unha idea, pois cada profesor e cada aula, en cada trimestre, pois elixe unha forma de explicar o que investigaron. Os de quinto e sexto fixeran un teatro de sombras, os de primeiro e segundo, pois, a través dunha canción, pois aprendemos moitísimo sobre os animais dos polos e dos desertos, onde vivían e as súas características. Os nenos de cuarto fixeran o bosque e dramatizaron pois as personaxes do bosque, aparecía ali tamén a persoa que vai a talar, as árbores, bueno, fora moi divertido. E así facémolo en todos os trimestres, por lo tanto, o alumnado está super comprometido porque ten que ensinar o seu traballo ao resto de compañeiros, e entón, pois como queremos estar orgullosos, pois nos esforzamos. Podes dar para atrás, por favor? E cando rematamos xuño, invitamos as familias sempre a que coñezan o noso traballo, e o ano pasado os invitamos a unha xincana na que, recibían un pasaporte e pasaban por os diferentes obradoiros, tiñan que ser partícipes dos mesmos, e logo se le daba un selo que, tiña forma de animal. E entre todas as rotacións que iba facendo as familias, unha delas estaba todos os produtos finais que fixeron o alumnado, e entón o propio alumnado era quen lle explica aos papás pois que traballamos ao longo de todo o curso. Si queres por o audio 4 e xa acabamos. Ao final do curso, invitamos a toda a comunidade educativa para os alumnos e alumnas explicarlles todo o que aprendimos nese curso. E se podes pinchar no enlace de Peche PDI. Vale, como vedes, son todo enlaces ao blog, porque as familias, pois así sempre están informadas do que estamos traballando. Aquí foron diferentes obradoiros destes de polos creativos que facemos todos os mércores, e entonces pois iban os papás pois sendo partícipes dos mesmos, pero se moves un poquinho e se faz un barrido hasta abaixo, vese aquí, aí onde pon zona de exposicións. Aí sí que aparecen pois todos os produtos finais que se fixeron nas aulas, e se ve como o alumnado pois explica como chegaron a ese produto final. E nada, unha vez rematado, podes pasar a presentación, por favor. Unha vez dado o peche final ao noso PDI, pois chega o momento de avaliarnos, que realmente durante todo o proceso nas xuntanzas, porque moitas veces temos que cambiar ou reconducir por onde nos vai levar o PDI, e logo sí que sempre se entrega unhas enquisas en xuño ás familias e sobre todo ao profesorado, na que nos autovaliamos, e logo ao alumnado, que son, a verdade, os máis críticos e os que máis demandan que fagamos cambio. E nada, este é o noso... Hai unha última diapositiva. Ai, xa podo pasar eu, verdad? Perdón. E nada, esas son as nosas redes sociais, e hasta aquí o noso traballo. Espero que vos servirá de axuda, e moitísimas grazas por escoitarme. Bueno, pois moitísimas gracias aos tres. Non sei se hai algunha pregunta por aí, o mellor podemos arañar algún minuto para unha pregunta ou dúas. E se non, pois eu agradezovos moitísimo, a verdade é que non sei, é maravilloso ver a ilusión do alumnado, pero tamén a ilusión do profesorado, que tamén é moi importante para
porque, bueno, a aprendizaxe que sae de todo isto é, como dicides, é un traballo colaborativo, non? De todo o equipo e de toda a comunidade. Moitas grazas por aceptar o noso convite e damos paso ao peche desta sesión de mañá. Graciñas. Gracias.